Que tal, señoras e señores? Xa estamos aquí os da Televisión de Galicia, Cociña en directo na Televisión de Galicia. Son as 6:15 da tarde, temos aquí as cociñas xa preparadas, as receitas e cousa súa, da xente que está na casa, os cociñeiros. Xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Veña. Que tal, como estades? Moi ben. Ben? Sí. Xulio está de parabéns. Por que? Estás de parabéns, porque dimo ti É o 27, é o meu aniversario. o aniversario. Xa, pero bueno, de Pascuas en Benres ganas. Non? O mércores. O mércores. Bueno, veremos. E como está a nosa queridísima muller do Morraso, que xa Está facía ben. días que non te vía. Claro, dende o xoves... No, dende o Dende o venres Benres pasado, como estás? Estou moi ben. Que tal foi a semana? Foi moi ben, e ademais veño a gañar, o sea que ben, estou ben. Ves a tope, non? Bueno, seguramente queredes saber que é o que cociñamos hoxe, pero antes de nada teño que darlle un aplauso fortísimo ao público que nos acompaña no día de hoxe. Un aplauso para o público. Gracias por estar aquí, como todos os días, cociñando en directo na Televisión de Galicia. Ahora sí, imos coa receita do día de hoxe. Imos ver que nos trae Antonio de Arteixo. Son Antonio Mosquera de Arteixo. Veñemos a enseñar unha receta que fago eu das peras ao viño. Primeiro, pelas peras. Descorazónoas. Meto nunha cazarola. Bótolle viño tinto, unha cucharada de azúcar por cada pera. Unha cucharada sopera, claro. E unha rama de canela. E despois a cocción de 20 a 25 minutos a fogo moderado. E nada máis. É moi fácil. Bueno, espero que vos guste. Claro que nos vai gustar, Antonio. Como non nos vai gustar o que nos traes ti? Además, as peras é unha froita que nos encanta en Galicia. Sí. E caen casi todas as casas. Fixadevos a cantidade de peras que temos hoxe aquí. A ver, mira, eu que son... Despois decides que non teño nin idea, vou vos dicir algunha que outra. Por exemplo... A ver. Venga. Sí? Que non? Ah, pensei que era un Mira, gag. Pensei que era un esta gag. é a blanguilla, por exemplo. Si ou non é? Blanquilla. Blanquilla, non blanquilla, dixen blanquilla, Dios, de verdade, como os poñedes. Esta é a rocha, por exemplo, Sí. non? A rocha, védela, mira como controla, a rocha. Esta é a... Ah, bueno, esta é a clasicaza, a limoeira, en plan, la pera limonera, non? Non é esta? Sí. Estiveche estudiando. Claro, e despois esta... Google. E sí, tamén, en Google. Esta é a conferencia que que coñecemos todos. A que hai en todas as pereiras da casa. Este é un membrillo, non? Isto parece un membrillo, Verdad, É moi enorme. grande. Vaya peraza, Fixastes vos. Bueno, que ides facer con estas peras? Empezas ti, empeceu. Ti. Eu vou facer peras ao viño tinto e as vou a meter nun pastel de amendoa. O sea que... Espera, peras ao viño sí, como dicía el, pero despois Claro, ti como xa Antonio, peras ao viño tinto Ti e xa tal. despois vou facer unha tarta. Bueno, vale, eu comproche porque a mí as tortas encantan, así que... E ti, Xulio? Pois eu vou facer unhas peras limoneras. Vou saltear un poquinho de manteiga. Despois vou acompañar dunha mousse de queixo. Pero bueno, vou facer unhas peras á sidra. Che, a ti... Que son primas. A mazá e a pera son primas, entón... E a sidra e o viño tamén son primos. Entón Claro. xa, que máis dá? Nós casi. É unha receita E prima... nós casi. Eso é. Nós, sí. É unha receita prima da que trae Antonio. Bueno, por veña, ao traballo. Eu Por vou certo, coller así a xente que está na casa, recordade que podedes chamar, ou non? Sí, claro. Que chame ao teléfono do programa, que nos comente. Tedes pereiras na casa, tedes maceiras, tedes deste tipo de froita. Chamade, comentadio, e recordade que tamén repartimos cartiños, Así que, cando queirades, a traballar. Veña, Xulio, contame. Bueno, pois mira, primeiro vou ir abrindo. Eu nas vou pelar, Vou deixar catona, porque gústame... Chamarlle a tona... A piel, perdón, non? a piel. Ves, Moi ben. partos en cuartos solo para quitarlle o corazón. Ah, eso é o que me roubaches a min cando empezou o programa. Van a estar super ricas a Corazón. sidra. Sabes por qué? Por qué? Porque a pera suele ser dulzona e a sidra vai aportar acidez. Coita, acabo de dicir a cousa máis bonita desde que empezamos o Ai, programa. non toín, é que teño aquí o pin que non te Dixache ti, voulle quitar o corazón, e dixen, iso é o que me roubaches a min cando empezou este programa. Ostra. Ves? Jo. Pois sabes? É mentira, pero el pensa Pois que sabes, sí. onte deixeme un bico e non la vei a cara aínda. No! E fixeches ben, que están cotizados, Hombre. Están cotizados. Tan. Bueno, peras á sidra, dixeches, non? Eso é, sí. Vale. Vou prender o lume que é, Sí, porque prendeu é que non era. puxose tan nervioso ao verme Mira. aquí que prendeu que non era. Mira, puxeme Vale. un poquinho de manteiga
Moi E tan ben. pronto se derreta, vou Perfecto. saltear estas Vale. peras. Moi ben. Mira, é super sencillo. Eu vou no facer solo con 3 ingredientes. Que é Con que? manteiga, Que raro. azúcar moreno Vale. e a E sidra. a sidra. Nada máis. Con iso vas facer a pera a sidra. Eso é, mira, ahora se lle quitei o corazón, faltame este. Veste forte con iso despois do de onte e queres gañar con iso. A ver, moitas veces menos er máis, non? Si, é que ti normalmente vas polo máis e ao final é menos. Por eso, pois vamos a cambiar. Claro. Ti non fagas leña do árbol caído. Do árbore caído, sí, exactamente. E isto vais a queimar, meu No, home? move aí un pouquiño. Ole, ole. É que derreta. Mira, E mira, facemos así unhos gajiños, unhas tiriñas, porque é un postre que se pode facer moi... De repente tes unha xente na casa de improvisto Sí. e apañas un postre enseguida. E se tes xa... Mira. Se tes pereira... Claro. Buah, eso... Vamos. Vamos a botar aí, que Xa se vayan. maravilla. O que queremos é que se doren un pouquiño aí. Ajá. Despois vamos a retirar e vamos a aproveitar o caramelo que vai ir soltando a pera do azúcar da pera Moi e ben. vamos usar para o noso... Vamos a facer unha especie de xarabe. E Ves? isto, o Mira sea, como recende. ti colliches a pera limoeira, pero podelo facer con calquera tipo de pera. Sí. Ou as peras, supoño que terán sabores distintos, dependendo... Sí, por exemplo, esta é bastante ácida. Vale. Entón, por que collen esta? Porque, vai levar bastante azúcar, vamos a facer un xarabe, entón, Vale. para que contraste un pouquiño. Moi ben. Eh? Moi Mira, ben, ves moi como ben. van dourando xa? E ti queres, además de cousas ácidas, normalmente? Sí, a mí gustame, sobre todo gustame que haxa un poquinho de contraste, porque senón tamén empalaga. Xa. É como no amor, hai que discutirse, non? Hai que discutir un pouquiño. Claro. Ves, por eso ti máis eu nos queremos tanto. Claro, eso que non discutimos. Bueno, No. a ver, No. tampouco está... Vale, Ves vale. como non discutimos? Por eso. Bueno, vou ver mentras tanto que é o que fai Merchi, vale? Moi Paréceche ben? Pareceme perfecto. Merchi! Vou por Aí ti. voy. A ver, Bueno, mientras estabas aí con Xulio, estaba aproveitando para pelar a pera. 4 peras conferencia collín eu. Vale. E agora vou a facer unha cremiña de amendoa. A conferencia é habitual, Sí, a que hai normalmente en esta de aquí. Galicia. Entón, por que colliches esa? Gústame moita pera conferencia. Así Sí. porque sí. Sí. Sabes que ten a pel así como máis pel, máis dura, máis, non sei. A mí gustame moito, pero é como que che limpa os dentes. Sí? Sabes? Sí. Como É que che crocante. limpa os Cando dentes. comes... Exactamente. É así. Ti despois de comer, é mellor comer unha pera que lavar os dentes incluso. Bueno, eso Mira. non. Vale. Vou a facer unha crema de amendoa. 100 gramos de amendoa moída, 100 gramos de azúcar e 90 gramos de Como manteiga. estades con manteiga, Pua. Entón poñemos aí esta blandiña. Oh. Non hai reposterías en manteiga. Xa, Cantas. eso é verdad. Entón Bueno, facemos unha sabedes que crema. Merchi fai unha torta porque é especialista en doces. Ah, É así, vale, pero ou nos non? digo... Pensaches que iba a falar mal de ti? No. É especialista en doces. Cárgalle ben ao doce, Mirad o azúcar que botou aí. 100 gramos de azúcar, 100 gramos de amendoa e 90 de manteiga. 100 gramos de azúcar, 100 De fariña de fariña, amendoa. vale, e 90 gramos de manteiga. Sí. 100, 90. Sí. Moi ben. Coas mans xuntamos para facer así unha especie de areas e despois poñeremoslle un ovo. Pero a E masa... aí temos a masa de follado. E esa de aí. Pero espera, a masa, o sea, isto que estás facendo... Este é un recheo. É o recheo. Eso xa o mesturas así. Sí. A mau. Vale. Despois, no momento do ovo, collemos un garfo. Vale. Entón, atención na casa, que se pode facer, non é difícil. É faciliña de facer, e despois Sí, sí, podela sí, mesturar sí. cas maus. Ademais, é relaxante. No, nótate un pouco desestresada. Sí. Amasando, Estou máis verdad? tranquila agora, Estás tranquila. E dicías ti que a masa follada... Esa era aí. esa é a base da... Vale, a masa da torta. vale calquera, quero dicir, a masa que temos hoxe aquí, esta masa é túa ou compraste? No, esa está comprada no Esta é super. mercado, no? Sí, O sea, sí. hai en calquera supermercado, non hai que facela. A masa de follado, sí, é a super habitual nos doces, non? Perfecto. Eu pregunto-che porque ao mellor o que está vendo na casa non sabe. Sí, poderíase facer unha base quebrada, por exemplo, pero así... Fixeches un día, non? Sí, eu tamén moi doada de facer, pero sí, empregamos esa. Poñemos un ovo Moi e ben. remexemos xa co garfo. Esa temos, cando este todo integrado, xa temos a cremiña de amendoas lista. Que ben. A ver que lle parece este invento ao noso convidado de hoxe, porque non sei eu se o seu de peras ao viño terá moito que ver con isto que está facendo Merchi. Por favor, que pase connosco Antonio D'Arteixo. Un aplauso por él. Antonio. Antonio. Hola, buenas tardes. ¿Cómo estás? A todos, muy bien. ¿Cómo ¿Ustedes?
Estás ben? Sí, sí, Ven por aquí. gracias a Dios. Ven por aquí, Antonio. Hola. Antonio non o sabe xente, pero tes unha filla traballando aquí no programa, que sí? Ai, eu ainda non vin. Iba a andar media escondida porque Pero que diso? Esquivoute. esquivouse de todo. Bueno, eso non é así tampouco, Xa foi a como truco. Ves, tú xutela xa, bueno. Pois dámoslle tamén, mándalle un bico, a filla. Mándalle un bico, un chao. aplauso, aí está, aí está. Que maravilla. Vamos ver o que está facendo Merchi logo. Unha cremiña de amendoas moi rica que lle vou a poñer sobre a masa de follado e despois vou a facer tamén unhas peras ao viño. E vai a ir todo ao forno, vai a estar moi rico. Boa pinta tena. Pensei que Sí, lle iba a mira. decir algo malo, Antonio? No, Home, de momento, encanto non me diga que a sartén. mira, pusemos o papeliño que ven coa masa de follado por baixo para que non se pegue. Despois é fácil de desmoldar. Perfecto. Facemos así. Que ben. Que Xa. maravilla. Ui, Queres que non che sei. axude eu? Queres axudar? Sí, No, mira. eu estou che preguntando Sí, se queres axuda. mira, Sí? tens que pegar un poquinho os bordes Ui, vou che escarallar. porque o molde é alto. Así? Entón, sí. Despois xa pechamos, vale? Vale, moi ben. Non pasa nada, e agora ponemos xa. Cansado de traballar, Antonio? Queres traballar Bueno, máis ou xa tamén estás ten- No, no? Ten Ve? moito traballo. Queres traballar, tío? Hasta eu estou queriendo. Non, de verdade, sabes? A ver, quen quere axudarme? Sabes que Antonio ten un bar. Sí. Axuda, que tes un bar, Antonio. Pois Axuda. aí. axúdame Non, aquí. eu teño as mans de... Ah, están sin limpar. Ah, bueno, vale. Ando Entón non sempre- podes comer Ando tampouco. sempre con marada. Bueno, nese ainda non... Ah. Ainda non pensamos. Ah, claro, claro. Chama que parva, Antonio. Aí se me afecta a mí só. Vale, moi ben, moi ben. Moi ben. Pois ao final traballas ti sola, Mechi. Non pasa nada. Vai dando ten tempo. Sí, eso é Poñemos a verdade. cremiña de amendoas Vale. e despois poñeremoslle por riba as peras que faremos o viño. Vamos recordar cantidades e cousas que leva. Leva 100 gramos de azúcar, Sí? 100 gramos de Amendoa moída e 90 de manteiga. E un ovo. É un oviño, para ligar, non? Así, é máis para Para que quede máis- Para que quede máis... Como digo eu. Así. Vale, perfecto. Pois xa sabedes, metédelo así, todo, ben batedo, e para dentro. Pois, aquí todavía Vale, teñen pois. que ir por riba as peras ao viño. Vale, perfecto. Ah, Estou- ainda vas facer as peras ao viño. Claro. Ah, amigo. Temos tempo. Vale, vale. Dura media hora o Vale. programa, non? Sí, bueno, seica. Vamos ver a Julio, veña. Pasa palo, Antonio, vamos ver a Julio. A ver, Xulio, querido. Este- de Hola, Silleda. Antonio. Hola, Moi boas. este ya ten as peras quentes. Bienvenido. Mira, Exactamente. eu salteinas cun poquinho de manteiga Sí. e retireinas para esta fonte. Despois, todo o que tiña pegado da pera caramelizado da pera no fondo da tixola, levanteino cun poquinho de sidra. E botelle 4 culleradas de azúcar moreno. E agora, tan pronto empezou a ferver, volvín a incorporar outra vez as peras para que cozan aí nese almíbar. El vai a facer mira a como sidra en vez do viño, como Como ti. facer a Xa, xa. sidra. Eh? Sidra galega, Arrima aí, Antonio, arrima aí. No, xa Ben, dixe. ben. Ben ou non ben? Ben, Ben, ves? oh. Ademais traigo aroma. Como as ves? Están moi ben. Ti crees que Vexo ben, ti vexo crees ben. que este home ca sidra pode gañar o programa ou non? Bueno, eu non sei, nós temos ali unha maceira este ano 3 ou 4 e non botou máis. Bueno, pois va, xa che teño aquí. É que xa ganou onte o rapaz. Hoxe casi. hoxe Hoxe tamén. casi. Non, leva... De momento leva consistencia, non? Pues ahora lo que quero é que quede como unha especie de gel, a textura de gel, para deixalo enfriar aquí. Bueno, Antonio, vai dando a cabeza, vai cavilando quen vai vencer e de momento vouche pedir que vayas á zona de sufridores ali àquela cadeira, vale, sentarte. Ai, que lo vou... Pois veña, vai palo, veña, pero ti vai mirando. Dá un aplauso para Antonio de Arteixo, que está hoxe aquí cociñando na voltas co prato con todos nós. Mira como recende, Ai, creo que temos unha chamada telefónica de alguén de Narón. Que che parece? Ben, moi Ben, ben. Sí. pois a ver que nos conta. Fátima, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, contame, ti eres moito de cociñar coas peras ou non? Bueno, sí, teño feito algunha receita. Algúnha receita que outra, por exemplo? Pois fago unha tarta Ajá. coas peras. Tamén se pode facer un tipo flan. Oh, flan Queda de moi pera. rico. Flan de pera non é mala idea, No, eh? no, a verdad que non. Flan de pera non é mala idea. Oe, Fátima, ti quen crees que vai gañar hoxe? Xulio ou Merchi? Pois hoy está bastante reñido. Ah. Hoy está bastante reñido. Yo creo que vai a gañar Merchi. Pois xa ves que é reñido. Pois sí que está reñido. Está reñido, pero toma, pa! Pa ti. Bueno, Fátima, tens que vir un día ao programa, eh?
cando vosotros queirades. Nós queremos que veñas xa, cando ti queiras. Xa, O sea, cando ti queiras, xa. pode ser o luns. O luns. O luns, sí. Me cá, pois, moi ben, Fátima, pois o luns xa está cadrado, Veña, un aplauso para Fátima. Chao, Fátima. Gracias. Gracias por chamar. A vosotros. Ai, gracias por chamar. Bueno, e agora sabes que é o que nos queda? Preguntarlle a Galicia se realmente lle gusta a pera ou non lle gusta a pera. Somos moi pereiros, xa vos lo digo. Gústanos ou non? Con peras, eu non, pero se pode facer compota, unha mel. A pera conferencia é a mellor que hai para cociñar. Utilízase máis para cociñar a mazán. Nada deso, sí. Nada. Nin é agria nin é dulce e aguántase moi ben o cociñada. Cando antes había hortas, había as peras de outono, sí, porque se poñían ao viño. Non me gustan porque xa non me gusta o viño, Sí, hombre, están buenísimos. La pera la tomo como fruta. Pera y vino tinto. Pero a mí non me gusta máis. Peladiñas, cocidas. Se hacen al horno. que non me gustan, xa xe digo sinceramente. Se pone el vino tinto y después se ponen las peras dentro del vino tinto y se deja un tiempo, no sé cuánto, pero se deja y sale la pera. O viño. Sí, están ricas. Unha receta moi coñecida, eso é verdade. Pero no es algo que esté en mi recetario habitual. Todo o que leve viño non me gusta. O porco vai ben a pera. Pero provei, sí que as provei. Empecemos. Ai, a pera. Como nos gusta, Sobre todo a limonera. A limonera te encanta, che. É así agria, Mira, Verdad? Listo, xusto, ese vídeo foi o tempo xusto. Mira, Teño un problema. Que tes? Tes varios, pero cal é o que tes agora? A ver. Vas a empregar toda esa manteiga. Necesitaba un cachiño pequeno. No, mira, doucha toda. Oi, pero mirade, fixadevos, fixadevos, faltalle pera, toma, queres manteiga, toma, nós aquí repartimos de todo porque somos así é a cociña en directo, non voltas co prato. E tamén repartimos cartiños. Aí vai a pregunta do millón, A ver. 50 euros en xogo. Que alcohol lle botou Xulio ás súas peras? Podo dicilo, No. podo dicilo. Sidra. ¿Dónde Sidra. está? Sidra. Vale, Sidra. pois que alcohol lle botou Xulio ás súas peras? Aí está, 50 euros en xogo. Comezade a chamar. E vamos, mentras tanto, ver a Merchi. Merchi, veña. Temos aí a noz de Espera, manteiga. estou pasando vale. ca cámara, ves? Aí está, vale, veña, dalle. Temos a noz de manteiga que Ajá. me nos deixou Xulio. E temos as 4 peras. Gustoume que puntualizaches que nos deixou Xulio. Sí, Puntualizando a que Xulio se portou ben verdade. con ela. Moi ben. Poñemos aí as 4 peras conferencia que están cortadas en anaquiños. Dalle aí, eso. Como aromáticos. Aí Cardamomo. Aí. Unha pera, dúas peras, non tiña máis a pereira. Eso é treixadura. Ostras. É un temazo. Non o conoces? Xa Sí, parece sí, el sí, arpeiro, pero sigue por favor. cantando. Esto parece el arpeiro. Casi. Os aromáticos son a gusto de cada un. Oxe, eu voulle poñerlle cardamomo, canela e un pouquiño de laranxa. Cardamomo, Vainilla. canela e un pouquiño de laranxa. De laranxa entendo que lle vas botar a pel, non? Sí. Vale. Que Perfecto. si queres mel ou vainilla, sensibre, o que che guste. O que che E preste. viño, mencía. Aí está o viño, Aí Antonio? estamos. Aí está. Aquí sí que hai pera só viño, Antonio? Antonio, aquí sí que hai pera só viño, Aquí Aquí. está, aí non, Joder, eres súper Aí non. imparcial, Qué Aquí está imparcial, botando viño, el non. Vale? Que quede claro. Aí está. Aí E está. 2 culleradas de azúcar. Moi ben, Qué moi imparcial, ben. Moi ben. Facías así ti, Antonio, non? Aí, Aí. verdad? Antonio está, el xa está, xa leva a receita el xa... Deixamos aí que se faga coa pera co viño, cos todos os aromáticos, con esas 2 culleradiñas de azúcar que lle vai a matar o sabor do viño un poquinho, non? Vai a quedar viño 12. Podo prometer e prometo que recende moi ben, Sí. Prometo que recende moi ben. Toma, pa cámara o cheiro. Veña, vamos con Xulio. Eu estou recollendo xa, porque visto. Ti xa marchas, non? Mira, eu vou facer unha mousse de queixo para acompañar as miñas peras a sidra. Sí. Ese é o ingrediente, A sidra. Pero esa mousse non leva viño, verdad? No, non leva viño, no. esa mousse. Mira, Moi ben. empecé a montar un poquinho de nata da que hai no supermercado para montar, vale? Vale. Vamos a botar un poquinho de azúcar glass. Por que glass? Porque desa maneira vais a nos integrar moito mellor e non imos topar os graniños do azúcar, vale? Os grumos. Eso é. Moi ben. Queixo. Azúcar glass. Que máis? No, nata semimontada que vamos terminar de montar. Azúcar glass e despois vamos a incorporar ao final de todo o queixo. Vale. Nata que tens que rematar de montar
azúcar glass. Darlle voltas, deixes aí o brazo. Que entre aire, no, que entre aire para que vaya montando. Vale. Aí está, montando en directo, velo. Queres remontar. Non é que vais montar, queres remontar. Eu xa remontei. O programa de hoxe xa hoxe. remontei. Mira, ves? Mira. Xa que está montada. Pero, mira, non sei se vas gañar hoxe, pero vouche deixar repartir cartos. Vale. Porque Eu, podo dar o seu? Podes repartir cartos, mira. Antes de que diga a pregunta. Que? A resposta é sidra. Vale, pois vamos alá. Carmen de Arteixo, que tal? Boa tarde. Non, son de Betanzos. De Betanzos, perdón. Non quero eu ter problemas ca xente de Betanzos, que ademais vístenme os dali, Non quero ter problemas. A ver, contame, Carmen, que alcohol... Espera, podes dicir ti, que alcohol utilicei? Que alcohol utilicei eu para facer as peras á sidra? Sidra. Pois dille, moi ben, 50 euros, dille. Moi ben, 50 euros, 50 euros, Carmen. Fíxeno mal, non? Si, fixéchelo un pouco mal, non pode ir a resposta na pregunta. Os concursos son así. Non pasa nada. É igual, Carmen. Bueno, Carmen, estás contenta? Sí. Vale, ti cociñas peras ou non? Sí. Sí, pero como as faz? Pois de moitas maneiras. Bueno, vale. Pois nada, vente un día por aquí, Vale. Que faz tirando todo? Mándoche un bico que me está... Ahora teño un pouco complicado. Vale, non te preocupes, vouche mandar un bico porque me está tirando as cousas aquí Xulio, vale? Adiós, Carmen, querémoste. Chao. Chao. Vou coller as cousas, porque anda tirando aquí. Que eu só unha cousiña. Só unha cousa. Mira, a mus está, Vale. E agora, querela probar? Vale, sí, claro. Pregúntalle, que, vas meter o dedo? Iba casi, A ver. Eu quero tamén. Seguro que queres? Mira, isto... Quitache unha fala. O ideal é que este sempre moi frío. Entón, mentras non se nos templan un pouquiño as peras, o ideal é mantelo na nevera, que non vai ser o caso porque xa están templadas, vale? Canto máis frío, máis rico, vale? Entón, agora tens que deixalo enfriar. Sí, bueno, en realidad xa está frío, pero non un pouco deixalo máis. fora, Vale. porque se nos atempera, caenos ese montado que ten. Ti remataches. Eu estou. Agora se fai falta Merchi, porque Merchi ainda non rematou. Si queres, podes vir ti tamén, Sí, Vamos claro. xunta Merchi. Ven comigo. Aí está. Peras o viño. A ver. Aromatizadas con cardamomo, con laranxa. Ui, estás tirando máis viño para fora. Eso é un pecado, Mete aí o nariz. Que? Que lle tens que dicir á rapaza? Nada, que cheira moi ben. Está ben. Queres probar? Queredes probar? Sí, claro. Sempre. Cañota sempre. Gústame moito como fala, porque é do Morrazo. Entón, queredes probar? Queredes probar? Mirei ou non mirei? Non sei. É que me encántame como falan os do Morrazo, en serio. Cuidadiño, non queimes a lingua, Queres queimar? A ver. Espera. Ti vas probar o viño, non? Eu vou probar o viño con un poquinho de pera. Gusta máis o viño que as peras. Boa, que rico. Este é medio vasco, non ves? Vas quedar segunda. Vas quedar segunda polo menos. Vale. Está buenísimo. Segunda polo menos é porque non pode quedar máis Eso abaixo. é, finalista fijo. Claro. Voulle botar. Está moi rico, Sí? Moi rico, sí. E agora que tens que facer? Imagino que botalo nesa cremiña que fixaches. Claro, sobre a crema de améndoas que levaba as améndoas moídas, o azúcar. 100 de améndoas moídas, 100 de azúcar e 90 de manteiga. E o ovo. Moi ben. Estaba todo misturado e agora van por encima as peras o viño, que levamos o cardamomo, a laranxa. Boa, está moi rico, Sinxelo. Sí. Alégrame de que che guste, saberás despois, pasado polo forno, saberás. Moi ben. Así bonito. Ela elaborou bastante. Pilota. Pilota, rapaz, eu, de verdade, No, está moi bo, Sí. Vamos a quedar así. Espectacular, Ademais, mola porque collen o cor do viño tamén, sabes? Entón teñen como esa cor especial tamén, as peras. Eso pasa a xente tamén, cando ven moito viño, pois morada tamén. Que bonito. Pechamos así Antonio! Dime. Vente, Paco. Vente, Paco, anda. Vente, Paco. Mira. Ven aquí. Mira que chulada, Hoxe vaste la gran sorte de probar... Que faso? Ten un aire, ten. Escoita, hoxe, Antonio, vaste la gran sorte de probar as dúas mellores receitas que se fixeron con pera na historia da televisión. Caramba. Pois pode Ou ser. deste programa, polo menos. Vas poder probar un pouquiño aí, a Celsiño un pouquiño. Un pouquiño. Pero non podo coller Colle unha pera, colle unha pera. Un cacho de pera. Aí, colle. Sople para non queimarse. Atención. Pero este xa vale, Está vale.
Esta vale. Un aplauso para Antonio. E para Merchi. Esta vale. Esta vale. Non sei despois, pero agora... De primeiras así xe Eu vale. xa comía antes de mediodía. Queres... Mira, vamos facer unha cousa. Prepara iso e despois axúdeche a meter no forno... Vale, vou a pintar vale. simplemente os bordes que estaban moi altos, baixeinos, e vou pintar con un pouquiño pues de pinta. ovo e poñerlle unha menta laminada. Pois pinta e xa quedamos contigo. Que pinta aí que a mí Está se o me forno pintaron acendido? algo. Está contento porque quen te pintou? Oi. Quen te pintou a ti? Pa boda non me pintaron así, nin a mitad. E ves aquí a televisión e mira. Bueno. De verdad. A ver, ¿Sí? claro, é que como nos poñen maquillaxe aquí no programa, Antonio está todo contento. Ou non? Bueno, xa. Ves? Home, está... Eu mañán volvía, se tuvera tempo. Veña, Unha vamos amendo botando laminada e imos ao forno xa, un se pouco de queres. améndoas. Que ben. Vale. 30 minutos, 30-35, hai que calcular un pouco, depende do forno, a 200 graus. 30-35, 200 graus. Antonio, abre o forno, que che dixen que ibas a abrir ti. Abre o forno. chajar, Abre o forno. Mete aí no Aí forno. vamos. Pechamos E o aí forno deixamos. 30-35 minutos, 200 grados. Aplaudimos a Antonio que se ten que Dalle sentar aquí outra todo vez. isto non entendo. Antonio, non te preocupes, ti vente comigo. Séntate ali na zona de sufridores. Gracias, Antonio. Nada. Que Hai que crack, aplaudir, se non aplaudo eu na máis. Se o deixes, vaise pa diante, Antonio, Bueno, imos alá. A froita da pereira, igual que a mazá, é habitual no rural galego. Certo é que as variedades tradicionais non abondan nos nosos mercados, pero se as buscades, aínda podemos atopar as que son propias de cada estación. A Fogadiza, Carballal, Codorno ou a de San Xoán. Son algunhas delas. Como sempre, é tan rica a pera como bonito o seu nome. Con elas fanse compotas, tortas ou xaropes, pero o máis común é facelas con viño tinto. Como xa estamos vendo, hainas que pelar deixándolle sorrado e logo hai que poñelas a cocer. E si, a calidade dos ingredientes marca a diferenza. Así que escollede un viño, que vos guste un viño de aquí, claro, paga a pena. O resultado é unha festa para todos os sentidos. E falando de festas, fixadevos que cousas ten a vida, xusto nestes días celebran en Pontedeume a festa das peras. Unha boa troula na que hai froita, cabezudos, travesías, anado e moita verbena. Se podedes, ide ata ali, que son unha xente maravillosa. De feito, voulles pedir que nos manden camións de peras aquí para o programa, que nós cociñamos o que faga falta. Camións para aquí de peras. Xulio, queres un camión de peras? Veña, dous. Pide aos de Pontedeume que están de festa. Non o pides a mí. Veña. Bueno, estou, vale? Vale. Mira, vamos a facer unha cousa chula con isto que casi tiro antes. Vamos a botar Vale. a cremiña que soltou a pera, Vamos a ver. a sidra. É que agora mesmo estamos un pouco sorprendidos, porque isto era, pera a sidra, pero fixadevos como caramelizou. Claro, O que fixeches ti, está morniño. está morniño. Ui, que peras, Mira que chulada. Que peras, Entón vamos poñer así unha máis. Ui, que peras. Que peras tengo, oiga. Que peras, De verdad. Vale, e agora vamos Fuá. a Xuli. poñer a mousse de queixo que temos ben fría sempre da nevera. Mira, isto é unha cunca con agua quente. Escoita, está Merche aquí, o público caendo a baba, mirando para ti, porque lle está caendo a baba, non só a Antonio, Os outros 19 que están aí tamén, Non é broma. Estou dicindo demasiadas cousas bonitas hoxe. Mira, unha canel de... Que bonito. Mira, E agora? fixadevos, vamos explicar a mousse. A mousse levaba A mousse levaba queixo, nata e azucre, nada máis. nata, E azucre. azucre e o queixo, non? E o queixo. É o queixo. Fixadevos, que bonito lle quedou a Xulio. Un aplauso Un para aplauso él. pa min. Por favor. Que bonito. Clase, estilo, elegancia. Xulio de Silleda é o teu cociñeiro, do voltas co prato. Mira. Veña, vai montando. Ahora vamos. Vale, ahora vou montar aquí máis. Traballa, vai Veña, montando. voy Vamos dando. ver a Merchi. A ver, Merchi, queridísima. Tenemos que ir ao forno. Ai. O pavo. Veña, vamos a O abrir. pavo é moi... Vente por aquí. Como era? 30-35 minutos? Depende do forno, a 200 graus. A 200 graus, vale. Abrimos o forno apagado do voltas co prato, a ver que sai aquí. Vamos alá. Abrimos o forno, Dios, canta calor. ¡Uah! Cuidado, Estame non te queimando que- as cellas isto. Pero mira, unha maravilla. ¡Hala! Moi Que chulo. Outro aplauso para Merchi do Morraso. Merchi de Cangas. Fixádemos o que fixo aí. Que va con vos? Levamos para a casa, non podo fazer outra cousa. Levamos para a casa os dous. Que maravilla. Pois veña, vai emplatando, muller, aí que... Xa miche que fácil, sabes, media oriña, unha crema de améndoas,
un pouco de peras ao viño. Moi ben, con cousas que podes ter na casa, vas polo super, colles a masa follada e xa está. E ademais, como lle pusemos por baixo ese papeliño, pois non pega. Non se pega. Sale aquí perfectamente. Es que bonita. Vale. As peras ao viño que utilizaches levaban uns aromáticos, verdad? Sí. Que aromáticos Cardamomo, cardamomo, canela e laranxa. Pregunta de concurso, por 50 euros, que aromáticos puxo Merchi para cociñar as súas peras? Cardamomo, laranxa e canela. Por que o dis como si fora parva a xente? No, pero que... Por que dices cardamomo? Para que tomen nota tranquilamente. Vale, para que collen a libreta, non? Vale, aí estamos, veña. Comezad a chamar que repartimos cartos. Vamos ver o corte de Merchi. Aí está. Mira que crocante como, ves? Este crocante así, isto vai a saber espectacular. Vamos traer a Antonio, porque eu creo que Antonio ahora xa vai salivar. Ti que dis? Que sí. Antonio! Vente, Paco. Aí vai. Aí vai. Vente, Paco, Antonio. Mira, ti non te pares, que xa te vin parar. Non te pares, ponte aquí. Xa me está gustando esta esquina. Ponte aquí. A esquina é para a xente que proba, entendes, Antonio? Claro. E agora vas probar. Ti crees que van estar vos? Hombre, se ven dali daquela fuente secada... A dala? No, daí. Pode aquí. Mira, mira. Este para ti. É máis. Mira o que vou facer, Antonio. Mira o que vou facer. Ten tan bo aspecto que cociñamos hoxe que vou chamar a Roberto máis a Juan. Pues chama que... A ver, dilles ti aí. Roberto, Juan, mide para aquí. Mira, xa está. Venga, xa estamos. Mide para aquí. Venga, un aplauso para Roberto e para Juan. Un aplauso. Un aplauso. Será que non podemos marchar en canto podemos ir a cociñar? Claro, é que... Dios, que pinta ten. Verdad? Comeu todo amo. Isto nin que o fixer eu. Pero tú probaste xa? No. El agora é o que ten que probar, é decidir. Pero nós non podemos probar o qué? Pero primeiro ten que probar... Espera. Ten que pedir permiso aos cociñeiros. No, hai que seguir o protocolo. Como se chama eso? Verdad. Eso que teñen os programas. Sí, o escaleta, guión. Vale, ten razón. Vale, pois veña. Pois se seguímola, Deixame poñerme aquí ao lado deles. Ti ponte aí con Juan. Bueno, ponte a probar, Antonio. Sabes que podes facer vos? Poñervos aí con él. E probade xa detrás. Claro, probade xa detrás, claro. Aí está. Aí está. Xa podedes ir probando detrás de Antonio. Pero, Antonio, que chiquito isto. Isto que é isto? Isto é o seguinte que temos que probar. Iso que é? Era o mismo. Eso é isto. Este é o meu? Isto é o teu. Vale. Claro. Bien, o concurso é moi fácil. Tedes que probar os dous pratos e dicir cal vos gusta máis dos dous. Pero esta en botan. Dicir cal... A ver, Antonio, quietos, que Antonio vai falar. Tranquilo, non? Presa cero. Antonio. Presa, tranquilo. Ainda non acabei. Non podes dicir o gañador ainda. Ti vai probando. Deixe probar. Non, que primeiro terei que probar os dous, por eso. Veña, vai probando. Pero non comas máis deso, Antonio. Pero prova. Non ten información suficiente. Quero probar máis. Antonio, é probar. Vale. Que carallo ten aquí debaixo? Veña, vamos repartir cartos mentras proban, porque este xe é Ten razón, que é isto da baixa? É a masa de follado. No, é a crema de amêndoa, non? A crema de amêndoa e por encima as peras ao viño. Vamos Así, a un cacho pequeno. Vas flipar, Sí. Quedes un pouco pan. Calado un segundo que vou repartir cartos, por favor. Nina da Estrada, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. A ver, Nina, mira, que viñeron aquí probar todos, xa sabes como vai isto, é verdad? Darlle unha uña e collen o brazo inteiro e veñen comer de todo. Mira pa aí, para Roberto, mira pa aí. Comelo. Isto non pode ser, ó. A ver, Nina, contame que aromáticos puxo Merchi para cociñar as súas peras. Pois puxo A ver, cardamomo. máis ou menos, pero vale. Cardamomo. Non sei, bueno, canela e Sí? naranxa. Vale, 50 euros. 50 euros para Nina. Nina, dixeches cardamomo, pero non pasa nada, é cardamomo, vale? Cardamomo. Está perfecto. Oiches, e ti quererías vir ao programa? Son moi longe, porque está vivo a lonxada da estrada. Bueno, a estrada Ordes tampouco, a ver. Bueno, cheja de ver, filliño, non. Juan, non pasa nada. A min váleme con que nos vexas todos os días, Nina. Eu vexemos todos os días. Así me gusta, así me gusta. Todos os días. Por moi ben, mándoche un bico xigantesco, vale? Igualmente. Veña, bicos enormes. Chao, chao. A todos, chao. Bueno, Este de quen era?
Dela. Esa hai que probarla, ahora está sin probar. Hai que probarla. Escoita, Antonio, espera, a ver, espera un Antonio non veu probar, Antonio veu cenar. Antonio veu cear. Eu vim comer, claro, que vim comer. Antonio, vamos a ver. Sente, Antonio, sente. Ti non estar mal, Antonio. Sente, te come. Vamos alá, necesito os vosos No, eu manos. non quero máis agora, Vamos alá. Daí é máis... Un aplauso. Dalle, túmballe. Antonio, probache as dúas? Sí. Sí. Antonio, Eu xa teño todo previsto. xa tes todo previsto, Antonio. Ten cuidado non tape o micro, que senón se che vai entender na casa. E agora vai o máis importante. Non lle poñas así. Non lle pon, Tío, máis sí. Ay, carallo, máis digo. Vamos alá. Antonio D'Arteixo. Sí. É nativo de Valdo Dupra. É problema meu, iso. É meu. Mirache a Roberto como se fora un poder. No, é que... Vamos Espera, vamos ao Ti lío. probaches aquelo. Antonio D'Arteixo. Proba. Estades invitados. Quen fixo mellor as peras para ti? Xulio, que as fixo aí a sidra, unha versión bonita, cunha mousse riquísima, ou Merchi do Morraso, que as fixo a forno cunha crema de améndoa e fixo peras ao viño, por certo. Quen gañou? Merchi ou Foi Xulio? Merchi. Merchi! Pa mí foi Un aplauso. Un aplauso para Merchi, Merchi gañadora. Cuidado que estas... Antonio. Eu estas como as pola mañán tamén, Tamén? Tamén, Antonio. pero que non costumo así algo máis... Non sei se polo viño, pero a mí... Escoítame, moitísimas grazas por vir ao programa, vale? Gracias a vos, Moita- eu xa tiña moita ilusión, pero non Ahora sei máis. que me daba vir. E la rapaza, veña. Pois moitísimas grazas, Antonio, por vir. Gracias ao público, un aplauso por estar con nós. Veña, que tocaba o timbre, cadete. E grazas a Merchi e ao noso queridísimo Xulio, que volve a perder. Loser.